Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información. Hoxe é xoves, día 12 do mes de febreiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén en internet, se o desexan. Poden seguirnos na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou na nosa web rtvcerceda.com. Imos a falarlles de que a próxima semana, o día 18, mércores, haberá o pleno dos presupostos. Saberemos a que hora e que máis puntos tamén levará. Este luns, en este caso a día de hoxe, na xornada dos xoves, aínda quedan prazas libres para a excursión a Ribadeo, que será a finais deste mes. Falaremos do antroido veciñal, do antroido que organiza o Concello e tamén do antroido que organiza a Comisión de Festas de Meirama. Este sábado que ven, día 14, hai sábados de baile. Recordamos que a futura central hidroeléctrica reversible no lago das Encrobas xa deu un paso máis para a súa instalación. Falaremos do aniversario do Colexio O Cruce e tamén da renovación do carnet de fitosanitarios básico. Haberá tamén unha laconada organizada pola Comisión de Festas de Queixas. Aínda quedan plazas para o partido de baloncesto, que en este caso xoga o Básquet Coruña co Estudiantes o próximo venres día 20, e falaremos tamén de que esta fin de semana hai un torneo galego de pádel de menores en Cerceda, nas pistas de pádel de Cerceda. Nos deportes estamos a xoves, sabemos o calendario desta fin de semana, algunhas categorías non se disputan porque se descansa por mor do antroido, e noutras se adiantan os encontros ou se pospoñen. Deso falaremos, e tamén do tempo, donde para mañán de novo teremos tempo pois revolto, con precipitacións que serán esporádicas, en algún momento do día poden ser importantes, e baixada de temperaturas. Como decíamos ao principio, a próxima semana terá lugar o pleno dos presupostos. Será o próximo mércores, día 18, haberá un pleno extraordinario. Será a 1:30 no Salón de Plenos da Casa do Concello, e poderán seguilo en directo pola radio e pola televisión de Cerceda, e tamén na nosa canle de YouTube en internet TV Cerceda. En este pleno extraordinario, que será a 1:30, o mércores que ven día 18, haberá estes puntos no orden do día. O primeiro será un cambio de taxas no parque acuático, o segundo punto será unha corrección por erros no post social, e como terceiro punto os orzamentos do ano 2026. Como decimos, é un pleno extraordinario, non haberá mocións, nin rogos, nin preguntas, e se levará a cabo o mércores que ven día 18 a 1:30 no Salón de Plenos da Casa do Concello, e lembren que poden seguilo en directo pola radio, pola televisión de Cerceda, e tamén por internet na nosa canal de YouTube TV Cerceda. Cambiamos de tema. Sigue aínda habendo plazas para a excursión a Ribadeo, que promove o Concello de Cerceda a través da Concellalía de Benestar, e que vai a ser o sábado 28 do mes de febreiro, deste mes de febreiro. O Concello de Cerceda, como decíamos, a través da Concellalía de Benestar, organiza unha excursión de un só día a Ribadeo o sábado 28 de febreiro. Poden anotarse na terceira planta da Casa do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou por internet, nun formulario que atoparán na web municipal. O precio é de 30 euros, que incluye a viaxe en autocar, incluye o xantar e as visitas guiadas a Ribadeo. De todos os xeitos, se queren ter máis información, poden chamar ao 981 68 60 68, e xa quedan poucas plazas de un segundo autocar. O primeiro xa estaría cheo. E tamén esta fin de semana e a semana que ven son as festas do Antroido, festa do Antroido que no noso Concello, por exemplo, por parte do organismo público do Concello de Cerceda, organiza todos os martes de Antroido durante os últimos anos un festival infantil e xuvenil, aínda que pode vir calquera disfrazado. Obrigatoriamente non
pero moi recomendable para pasalo ben. O Concello de Cerceda organiza o martes 17, martes de Antroido, unha festa infantil e xuvenil no pabellón municipal de Cerceda. Será a partir das 4 da tarde e atas 8. Como é habitual, haberá todo tipo de hinchables, atraccións para os presentes, tamén chocolatada para todos, etc. Eso será o martes 17. E a Asociación Cultural Lucerna tamén, como nos últimos anos, que xa son moitos organizando, o Antroido Veciñal en Cerceda. Se volve a organizar este sábado, xa será a saída do Choqueiro. Este sábado 14 de febreiro terá lugar a saída do Choqueiro. Decir que a festa despois finalmente será o sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde no campo da Feira de Cerceda. A temática do Choqueiro deste ano será Cerceda Fashion Week by Zareosa. Esta organización, lembren, a Asociación Cultural Lucerna, conta coa colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e co Concello de Cerceda. Haberá lectura do pregón, lectura do testamento, mellor dito, haberá degustación de produtos típicos do Antroido, xogos para nenos, etc. E tamén a Comisión de Festas de Meirama organiza o seu Antroido Veciñal en Meirama. Será o sábado día 7 de marzo, do mes de marzo. Unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. A partir das 8, concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz para adulto e infantil, e a partir das 9, música co DJ Javi Eiroa. Haberá carpa, calefatable, unha organización onde, ademais da Comisión de Festas, colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o Concello de Cerceda. máis temas, máis festa. Este sábado que ven, este próximo sábado, día 14, hai sábados de baile. Dende as 7 da tarde hasta as 10 da noite, na primeira planta, no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, terá lugar unha nova edición de sábados de baile, onde actuará o dúo Matices, que poñerá a música. Dúo Matices, este sábado 14, sábados de baile, de 7 da tarde a 10, no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. Cambiamos totalmente de tema. O Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, MITECO, publicou a pasada semana a resolución provisional do concurso do Nudo de Transición Xusta co obxectivo de otorgar os dereitos de acceso á rede eléctrica aos proxectos renovables que maximicen os beneficios socioeconómicos locais na zona de transición xusta, en este caso que afecta á antigua central térmica de Meirama. Están integrados non só polo Concello de Cerceda, sino tamén por Carral, Aracha, Ordes e Tordolla. A empresa Coventina Renovables foi a que resultou adxudicataria dos 408 megavatios solicitados e se compromete a crear un total de 1.068 empregos equivalentes ao a tempo completo anualizados ao longo de un período de 10 anos na operación e mantemento da central hidráulica reversible e mediante o impulso a proxectos empresariais no territorio e tamén medidas en favor da biodiversidade do entorno do lago das Encrobas. Tamén ao final implicaría máis de 180 postos de traballo cando as instalacións estén xa iniciando e operando o máximo rendimento. A xudicataria, ademais, se compromete a impartir programas de formación profesional para 450 residentes, tamén vai a instalar 2.000 kilovatios de autoconsumo fotovoltaico para vivendas e edificios municipais e, de xeito paralelo, Coventina Renovables se compromete tamén a través da subdelegación do Goberno, a invertir na cadea de valor da Coruña para o desenrolo da central con un total de 150 millóns de euros, así como outros 2.800.000 en actividades de conservación, restauración e promoción da biodiversidade en toda a zona. Pois ben, falamos de máis temas, en este caso recordamosles que o Colexio Cruce de Cerceda cumpliu o seu
50 aniversario o pasado día 21 de xaneiro. Foi o día en que cumpriu os 50 anos, xa que alá para o 21 de xaneiro do ano 1976, no Boletín Oficial do Estado se publicaba a orden de creación do, naquel momento, denominado como El Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica, EXB. O Cruce ten previsto celebrar o seu aniversario con diversas actividades ao longo do curso. A máis salientable, unha delas será unha festa aberta ao romería programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar, onde están chamados a participar a comunidade escolar, exalumnos, exmestres, exprofesores e tamén, evidentemente, haberá unha parte musical onde se van a encargar alumnos e exalumnos que formaron parte de grupos salientables da zona, como Cenzar, Mr. Camándula, Carlos Senderal ou Broa. Tamén se están xa vendendo os tickets de cara a ese xantar a precio de 10 euros, unha xornada onde, ademais de un xantar, haberá fotografías históricas, visitas a instalacións e sorpresas. Lembren que isto será, o 14 de marzo, onde se celebrará unha festa romería para celebrar o 50 aniversario do Colexio O Cruce de Cerceda. E tamén decirlles que imos a falar do carné de fitosanitarios básico, porque dende a Oficina de Rexistro do Concello de Cerceda informan aos veciños que teñan caducado ou que lle vai a caducar o carné de fitosanitarios básico, que ten uns 10 anos de vixencia, que no Concello, na planta baixa da Casa do Concello, na Oficina do Rexistro, poden atopar información e os documentos que se precisan para facer a renovación ou incluso tamén obtelo por primeira vez. As competencias son da Xunta a través da Axencia de Calidade Alimentaria, pero poden presentar a documentación telemáticamente na propia Xunta ou no Concello de Cerceda. Tamén poden dirixirse presencialmente á oficina rural da Xunta que ten en Ordes. Máis festas, que en este caso serán para finais deste mes. A Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas. Será o vindeiro sábado 28 de febreiro ás 2 da tarde no campo da Festa da Abeleira. Previamente, a Comisión de Festas organiza unha sesión vermú a 1 da tarde e despois baile a partir das 8 co dúo Reflejos. O menú será a base de cocido, ela con grelos, en este caso viño, agua, refrescos, postre, café e chupitos. Os tickets están disponibles no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña ou na cervexería O Parque. Están disponibles ata o próximo 22 de febreiro. Os precios para os adultos de 35 euros e para a rapazada de 15 euros. Haberá carpa climatizada para disfrutar desta laconada veciñal que organiza a Comisión de Festas de Queixas. Recordamos tamén que hai un partido de baloncesto que poden ir aqueles xóvenes do Concello menores de 18 anos que invita o Concello o venres 20 de febreiro. O Concello, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a aqueles que queiran, de xeito gratuito, xóvenes ata 18 anos, a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Ambos están na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por recuperar voltar a Liga ACB. Será ás 9:15 dese día, venres día 20, no Coliseum da Coruña, e as inscripcións siguen aberta. Aínda hai plazas, son limitadas, son gratuitas e teñen que anotarse a través de un formulario web que atoparán na páxina web do Concello ou nas redes sociais municipais. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01. E seguindo con deportes ou con actividades deportivas, esta fin de semana se celebra un torneo galego de pádel de menores en Cerceda. Este fin de semana se celebra en Cerceda o terceiro circuito de menores Pádel Prix de Galicia. O torneo se celebra este sábado e domingo, o sábado pola mañán e pola tarde, e o domingo pola mañán terán lugar seguramente, si todo se confirma, as finais. O lugar de celebración será nas pistas de pádel de Cerceda e o torneo conta cas categorías de benxamín, alevín, infantil, cadete, júnior, en masculino e en femenino.
Ahora sí, falámoslles en deportes do calendario deportivo da fin de semana, porque xa conocemos a xoves, coñecemos cales son os emparellamentos dos nosos equipos nesta fin de semana, comenzando pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas se desplaza a Calo. Calo Queixas, e o partido o domingo ás 5 da tarde no campo local do Calo. O partido será Calo Queixas, o domingo ás 5 da tarde en Calo. Esa é na primeira categoría Galicia. Na terceira categoría Galicia non haberá xornada polo Antroido e tampouco haberá xornada no fútbol femenino, donde o Atlético Cercedense femenino, líder na categoría, tampouco disputa, non haberá xornada. Tampouco haberá xornada na categoría xuvenil, pero sí haberá xornada na categoría cadete, donde se adianta o mellorito, se aplaza o encontro para o próximo mércores. Atlético Cercedense cadete, que vai líder, xoga contra o Paio Saco B. Será o mércores día 18 ás 6 menos cuarto da tarde no Roxo. Os infantís non terán xornada, descansan, e os alevíns, o equipo A, alevín, xoga na xornada do sábado. Atlético Cercedense, alevín, a Oza Cesures. O encontro é este sábado ás 12 menos 20, ás 11:40 no Roxo. Pola súa parte, o Atlético Cercedense B adianta o seu encontro para hoxe. Atlético Cercedense Alevín B, Betanzos B. O partido será hoxe, xoves, ás 6 da tarde no Roxo. En canto aos benxamíns, o equipo A xoga o sábado, Atlético Cercedense Benxamín A Oza Cesuras, sábado ás 10:30 da mañán no Roxo, e o Atlético Cercedense B, na categoría benxamín, xoga hoxe tamén na casa contra o Carral B, xoga hoxe xoves ás 6 da tarde no Roxo. Pola súa parte, os prebenxamíns xogan na xornada de mañán. Atlético Cercedense prebenxamín Calasanz B, mañán venres ás 6 da tarde no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un San Martiño Teixeiro o domingo ás 10 da mañán no campo de Pontepedra en Cabaleiros, e o equipo de Cerceda se desplaza o sábado a Barallobre. Barallobre Cerceda o sábado ás 4:30 en Barallobre. Na segunda B de veteranos, Juventud Latino Rodís. Xógase o sábado ás 8 da tarde no campo de San Pedro de Visma. En canto ao tempo, para mañán, día de inestabilidade atmosférica, o que hai que engadir a entrada dunha masa de aire polar marítima. Deste xeito, mañán agardamos intervalos anubrados, con chubascos que poden ser localmente trebuentos e que poden vir acompañados de saraiva. A cota de neve irá baixando progresivamente ata chegar aos 700 metros pola noite. As temperaturas sufrirán un descenso e os ventos sopran de noroeste moderados con intervalos de fortes en terra e refachos de moi fortes nas zonas altas e no mar. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.